Nós estamos con Jonathan e con Rubén, dous dos radioafeccionados que van levar o Nadal de Vigo por todo o mundo, como quería o alcalde. Hola, boa tarde. Boa tarde. Que tal? Como xurdiu esta idea tola de levar o Nadal de Vigo a todo o mundo? Pois a verdade, nunha actividade que facemos nós habitualmente, como son activar as provincias, os códigos postais, que no noso non coinciden exactamente, e un día nun QSO cun compañero noso, facendo vídeo tampouco, a verdade. Nunca. Saen as mellores ideas, claro. Nunha conversación que no... Algo así foi. Nun QSO que, como unha conversa que estamos tendo vos máis nós agora, pois saiu o tema de non coñecedes Vigo, a cidade das luces, o alcalde se encarga de promovelo. O alcalde ten unha frase aí máxica que vai ser o Natal máis coñecido da historia da humanidade. Da historia da humanidade, e nós decidimos leválo ao serio. Nós temos a posibilidade de facelo fora das redes sociais, que esta é a rede social máis antiga que Que existe. iso é o reivindicativo realmente, porque moita xente que nos estará vendo cando falamos de que ese Nadal de Vigo vai chegar a calquera recuncho do planeta grazas a vos, moita xente dirá, bueno, pero habendo internet, redes sociais, xa chega de por sí. Bueno, pero o enfoque romántico é facelo a antigua usanza, non? A través das ondas que tamén poden chegar a calquera recuncho do mundo. Tranquilamente. Temos o modo de telegrafía que é o máis antigo, o máis recordado, como este que temos aquí. O primeiro Ericsson da historia. Este é o primeiro Ericsson. Ese sería ese modelo que Este tenemos. modelo é un... De feito, está firmado por Podemos darlle? Sí, sí, A ver que mensaxe imos enviar, Beatriz? Imagínate que responden. Pero este é firmado por Estou mandando unha Ericsson. mensaxe. Quero vacacións de Nadal urxentes. A idea sería Recibido. Isto é o típico que vemos nas pelis, non? Que ten un código. O Titanic, cando foi a súa fundimento, Non lle foi moi ben. Imos poñer outro exemplo. Mellor. Temos a réplica do Titanic tamén. O compañeiro que nos prestou este, que é Manolo, que había que facelo presente, pois ten a réplica, igual que aquelas que están por ali. Sí, que temos por aí outros, sí. Despois temos a fonía, o que é falar, a falar como estamos falando agora, e os modos digitais, que estes equipos máis modernos, pois ao mismo ordenador xa fan a transmisión e recepción. Claro, porque hai a radioafección tradicional e logo coa tecnoloxía, cos avances, a radioafección tamén digital, non? Correcto. Pero se calquera, se houbera un apagamento como que houbo, non? Xa houbo. A radioafección seguiría funcionando. Explícoche, a min colleume en Sevilla, a 800 km da miña casa, 800 e pico. Quedamos nunha gasolinera, fomos repostar, apagou todo. Pois eu sempre levo a miña mochiliña, que está por aquí no chan, máis o meu equipo, que unha antena é un pedazo de Esa mochila que temos por aí, non? Unha mochiliña desa, é todo. Aí é todo necesario para facer radio. Pois eu desde ali estuve falando con meus amigos de Vigo, de Cangas, de toda a zona. É que sempre se dixo, non? Cando todo falla, a radio é o único que permanece, non? Eu nunca lle diga realmente, ainda que son radioaficionado fai moitos anos, nunca lle diga realmente a importancia que ten. Pero nese momento, pois máis claro hago. E como imos facer chegar o Nadal de Vigo a todos os recunchos do planeta? Porque falamos realmente que podemos chegar a Oceanía, a Asia, a calquera lugar, non? Xa está feito. Xa está feito. Queremos saber. Elevamos 10 días de Queda un mes de actividade e xa está. Sí, xa contactastes con xente tan... E que vos dixeron? Dende onde? Dende onde vos dixeron? As comunicacións suelen ser máis cortiñas, felicitas o Nadal, porque hai moita xente. De feito, Mira, tendes unha imaxe. ora. Isto é feito con este equipo que é unha potencia significante, que é a mesma potencia que ten este aparato, e mira o que podes facer. Aí telo un exemplo. Cando comezamos a actividade... Aí chegamos a América do Norte, América do Sur, Europa... Eso é os primeiros minutos da actividade. Vale, pero nestes momentos o mapa actualizado xa chegou aos 5 continentes, máis de 120 países xa confirmados, somos 15 operadores que estamos a falar pois con todo o mundo, e o máis bonito para nós é que o que comezou como unha brincadeira de, veña, non vamos a chegar aos 5 continentes, non vamos a falar, pois xa levamos máis de 10.000 contactos, xa falamos cos 5.000 contactos, todo o mundo que nunca escuitou falar de Vigo. Porque como se producen esas conversas? Entendo que teredes como unha tarxeta de presentación, non? Eso é un mapa máis actualizado. Pero ainda non está, porque aí están os confirmados. É que por momentos vaise ampliando, porque isto xa é un non parar. Pero digo, esa conversa que se inicia con lugares tan remotos do planeta, como se inicia para ter esa tarxeta de presentación que leva ese Nadal de Vigo por diante? Nos normalmente facemos unha chamada que no código do radioaficionado se di un código que CQ é o nome da nosa a nosa estación, que é Ecogolf 1 November Victor. O November é N e Victor é
a V, que é Navidade de Vigo, Natal de Vigo. Entón, nós facemos esa chamada e normalmente as persoas que están a escuitar responden e din o seu código da estación e nós comezamos a falar. Como normalmente esas estacións especiais teñen moitísima audiencia, moitísima xente que quere falar, temos que facer contactos de poucos segundos. O sea, que eles entenden que é un evento especial. Exactamente. Nós temos unha páxina asociada á nosa actividade que todo o mundo, cando escuita a nosa estación, eles van aí a internet e ven o nome da nosa estación. E nos aí temos vídeos das luces de Vigo, unha guía para quen queira visitar a nosa cidade. Entón, hai moitísimas persoas que ven a nosa actividade e depois queren visitar Vigo. Recibiste xa un pouco de feedback, de impresións? Moitísimas. Sí, e que vos comentan polo mundo adiante? Pois a xente, desde mandar saudos por alcalde, desde de dicir que xente que pensa que somos, que nos paga o alcalde por facer a actividade. E non, desmentimos. Queremos vervos en acción, iso sí, porque xa que trouxestes todos os xoguetiños, como faríamos para entrar en... Poderíamos facelo dende aquí? Sí, yo ni podo facer un contacto. A ver, facemos un contacto. A ver, dende onde contestan. Estamos encendidos. Vamos a ver, CQ 2 metros, CQ 2 metros, CQ 2 metros. Eco Golf 1 November Victor, chama CQ. Eco Alfa 1 Romeo Foxtrot. Boas tardes, Eco Alfa 1 Romeo Foxtrot. Esta é Eco Golf 1 November Victor activando diplomas de Navidade. Que tal nos recibes, Álvaro? 5-9 para ti, muchas gracias. Ok, fantástico, Álvaro. Hai que convidar a que veña a Vigo. Alfa 1 Romeo Foxtrot, Eco Que todo Golf 1 iso? Que ese trabalinguas? Sí, ahora te explicamos. Eso hai que falar código ICAO. Boas Navidades, Álvaro, gracias pola túa participación. Un saludiño, 73, amigo. O 73. Contacto, Fantástico. Pero como consigue un aprender todo iso? O que te falaba el de Eco Golf 1 é un prefijo como 986. Vale, para saber dende onde chamamos e que nos ubiquen, non? De onde sales? November Victor é o que che dicía, é un indicativo especial, Navidades de Vigo. E dende onde nos recibiron? Ahora mismo... Sabe Dios de... Moi lonxe non están. En Galicia, están en Galicia. O sea, digamos, hai unha lingua que tedes cuns códigos aquí para falar curtiño, non? Para falar con brevidade. No, eso é unha... Ves este que está aquí? Eco Alfa 1 Foxtrot Quebec Oscar. Este é o prefijo que falamos... Porque se decimos a E, pode haber interferencias, se dicir só a E non se escuita ben. Pero se dicimos eco, é como que xa dá para escuitar mellor. Claro, isto é como cando te preguntan o DNI e dis a letra e dis P de Pamplona, non? Exactamente, pois nós decimos Eco, Alfa, 1, a F Foxtrot, a Q, Quebec e a O e Oscar. Eu querería probar, pero non sei se vou ser capaz de memorizar todo iso. Eu creo que tens que facer unha chamada, tú. Pero como dixo? Eco, Alfa, 1, Foxtrot... A mí Foxtrot soa me baile. Nós o dicimos e tú vas repetindo. Vale, veña, vou repetindo a ver o que fago, a ver se podo, Tú apreta aí e dis Eco Golf 1 November Victor. Aquí? Sí, apreta aí. Ahora fala aí. Eco Golf 1 November Victor. CQ. Xa está. Abreviado. Non me contestan. Vamos a ver se alguén Cri. Isto que feo, non me contestade. Repito. É que ás veces, a ver, vamos a volver. Como era? Di CQ. CQ. Eco Golf 1. Eco Golf 1. November Victor. November Victor. O paxaro está abandonando o seu niño. Isto non? Isto nas pelis dices, Victoria! Podes falar en cristiano. Moi boa tarde, non sei con quen falamos, pero está vostede en directo na televisión de Galicia, no quen anda aí, con quen falamos? Polo Concello de Ordes. Falamos con alguén do Concello de Ordes? Non, en barra móvil, na estación móvil, agora mesmo polo Concello de Ordes, QSL. Que nos estamos en Ordes, ok, QSL a tope. E nos con quen falamos? Eco Alfa 1 Foxtrot Sierra Tango, nombre operador Juan. Hola Juan, de onde nos chamas? De onde te chamamos nos a ti, máis ben? Eso no aire, no ar. Veña, vos estás chamando do que anda aí da televisión de Galicia. Sí, estamos te saudando agora mesmo en directo. Non sei se nos podes dicir en que punto te atopas para entender o alcance deste método ou o mellor queres permanecer absolutamente no anonimato que tamén o entenderíamos.
Veña, pois ahora mismo as aforas do Concello de Ordes, dirección Pontevedra. Bueno, Pois estamos eles- pretiño. Dirección Pontevedra, pois Juan, graciñas Padrón, por acudir á nosa chamada. Estás dirección Pontevedra, directamente en canto chegues a casa, prende a Televisión de Galicia, que aí estamos en directo. 73. 73, ahora podes dicir 73. Para vos, ata a próxima. Chao, chao. 73-88. Chao, chao, 73, 88, boas Ahí festas, está. Juan. ¡Qué maravilla esto, A magia da radio, colléselle gusto, sí, señor. 88 de veciños. Ah, Sí, sí. Biquiños e todo, puxémonos cariñosos. Canto a través das canto ondas, tempo se cariño. tarda en aprender unha linguaxe así? Isto nada. Dous a verdad. días. Dous en días. dous días Bueno, pois nada, aprendemos iso. voume poñer a ver se en 2 días consigo facer unha chamada. Nos animamos de verdade a que a xente aprenda porque antiguamente só se consideraba como se fose un medio, un canle de comunicación. Mais agora que os pais non queren que os fillos estén tanto tempo coas tablets, cos dispositivos, cos xogos, e teñen que cortar pois a tablet ou a emisora é o mellor sistema para que Pois falen cos seus tomamos amigos. nota. Regalo de Reis, moitísimas grazas Regalo de Reis, por estar hoxe fantástico. con nós. Parabéns por Muchas esa gracias. iniciativa, claro que sí. E aproveitando que teño por aquí, con vosso permiso, teño que comunicar con alguén moi importante que xa sabes que eu non sei onde estará. Eco Alfa 1, David, amor, andas por aí? Que me dixeron que hoxe hai banda canalla. Ainda non chegaron? Breiko, TQM. Pues sí, en teoría debería estar aquí. Vamos a abrir. En principio acaba de chegar. Temos ese